cando empezaches a cantar? Pois cando era pequeniña, cando no colexio e despois no instituto, cando, sei, con 13, 14 anos xa me fun deixando un pouco máis de ser tan avergonzada, entón, pois, empecé a ver que a xente lle gustaba e empecé a tomar máis en serio e a facer moitas cousas, intentar facer moitas cousas na música. Has cantado alguna vez na televisión e si has cantado en que programas da televisión? Tive a sorte de que sí, varias veces. Estive en un concurso que se chama Recantos, do programa Luar, que leva, é un programa que leva 20 anos en antena, e pois unha experiencia moi boa, porque estive un total de 43 programas. Como se facía o programa, era todo moi, moi interesante. Pois recomendo-vos a todos que se alguna vez podedes formar parte de unha visita á televisión ou de ver como funciona, é moi interesante. Para a xente que quere tamén ser cantantes, que consello lle das para que podan seguir o soño? Pois que vayan tirando para adiante, que tampouco escoiten as críticas negativas, porque críticas negativas sempre vai haber, as mellores son as constructivas, claro, pero se che gusta algo, sexa cantar, sexa escribir, sexa actuar, a por elo. As oportunidades están aí, a sorte tamén é un papel moi importante, pero o meu consello é que se credes conseguir un soño, como a min que eu consegui estar na televisión, pois estar con grupos e con xente moi diferente, diferentes músicas, pois o caso é ter ilusión e ter sempre enerxía positiva. Vale, moitas gracias. A vos.